Sabemos o seguinte, que temos unha parcela rectangular, de acordo? Entón, xa vou pintar aquí a parcela, é rectangular, vale? E que para acercala, é dicir, para facer o seu perímetro, desde aquí ata aquí, precisamos 150 metros de valla. Por tanto, o perímetro P igual a 150 metros. E agora dime, se ademais sabemos que o longo da parcela é 3 veces o ancho, é dicir, o longo, cal o longo? Pois este. Este é 3 veces o ancho. Bueno, pois cales son as dimensións da parcela? Por tanto, se sei que isto é 3 veces o ancho, xa teño este dato, polo tanto vou escribir, se lle chamo ao ancho x e sei que o longo é 3 veces, por tanto isto será 3x. Bien. Como sei cale o perímetro dun rectángulo? Bueno, pois este ancho máis este lado máis este ancho máis este lado que é o outro longo que temos aquí. Ou o que é o mesmo? É dicir, 2 veces o ancho máis 2 veces o longo, como prefirades. É dicir, que eu podo escribir x máis 3x, que son este e este outro que acabo de facer. Pero me falta ainda este lado e este outro lado. Por tanto, será máis x máis 3x igual a 150. Este sería un xeito de facelo. Tamén podo escribir o seguinte. Como sei que isto e isto é o mesmo, pois podo dicir 2x, porque é 2 veces a mesma longitude. Podo dicir, por tanto, 2x máis 2 veces, perdón, 2 veces o longo, porque é este longo e este outro, máis 2 que multiplica a 3x, épalas, aí está, igual a 150 metros. Dos dous xeitos vai me dar o x o mesmo. Comprobámoslo? Veña, vamos a verlo. Vou facer primeiro este último que acabo de marcar, este de aquí. Bien. Entón, 2x máis 2 por 3, 6x igual a 150. Isto dá un valor de 8x igual a 150, polo que x igual a 150 entre 8, o que me dá un valor de 18,75. Vale? Bueno, pois xa teño o resultado do x, que é 18,75. É dicir, que aquí, este lado de aquí, son, perdón, vou coller o negro, este lado son 18,75, e este lado de aquí será 3 por 18,75. O mesmo será aquí, 3 por 18,75, e este lado tamén 18,75. Bien, dicíamos que vamos a comprobar que esta ecuación nos dé o mesmo, de acordo? Vamos a lá. X máis 3x, 4x. Máis outro x, 5x. Máis outros 3x, 8x. De acordo? Entonces, danos novamente 8x igual a 150. Víchedes como cheguei ao mesmo resultado, donde x igual a 18,75. Bueno, pois agora, a repetilo a vos, a ver se sodes capaces de chegar por este camiño ou este outro, como prefirades, de acordo? Entonces, esta vía ou esta outra, é a mesma. Bueno, agora, dime o seguinte. Vou a mercar 9 camisas iguais. Vanme rebaixar 3 euros por cada camisa, vale? A comprar 9, precio especial. En total gasteime 216 euros. Canto costaba cada camisa antes da rebaixa? Bueno, pois a ver,
Dime que compro 9 camisas iguais e rebaixame 3. Por tanto, eu compro 9 camisas. Aquí, 9 camisas. Camisas. E a cada unha, o prezo, hai que restarlle 3 euros. Menos 3 euros. A ver, aquí estamos. Bien, que máis? Que o total do importe que me gasto son 216 euros. Isto é o que gasto eu. En total, unha vez que me aplican a rebaixa. Por tanto, se eu digo que a camisa vale X, pero lembrádevos que me aplica unha rebaixa de 3 euros, será X menos 3. De acordo? Eso por camisa. Pero cantas camisas merco? 9. Compraba 9 camisas. Por tanto, X menos 3 por 9 camisas, teme que dar o que me gastei en total ao comer caras 9, pero lembrádevos que me aplicaron a rebaixa. Por tanto, X menos 3 por 9 igual a 216. Bien, pois xa está. Ahora vou a operar. X por 9, 9X. Menos 3 por 9, menos 27. Igual a 216. ¿De acuerdo? Bueno, esto da un valor de 9X igual a 216 más 27. O que o mismo. 9x igual a 6 y 7, 13. Le pongo 1, 3, 4, 243. Se eu despecho x, x igual a 243 entre 9. E se facedes a división, iso vamos a dar un valor de 27 euros. Bien, ese é o valor unha vez que me aplicaron a rebaixa. Vos lembrades, estes son 27 euros, pero aplicaronme unha rebaixa de 3 euros cada unha. E me preguntan aquí, canto costaba unha camisa antes da rebaixa? Bueno, pois como con rebaixa son 27, e aplicaronme unha rebaixa de 3, tan fácil como prezo original, pois será 27, o prezo coa rebaixa, máis os 3 euros. Por tanto, 30 euros que vale a camiseta, que valía sen a rebaixa. Vale? Este é con rebaixa, e este é sen rebaixa. Xa está, así de doado. Agora facede o vos. Bueno, ahora temos un pai que quere repartir, que cantidade? 100 eurazos. 100 euracos, vale, que quere repartir entre os seus fillos. Cantos? 3. 3 fillos. De forma que ao primeiro lle corresponda 4 veces máis que ao segundo. Entón, ponemos en formación, o primeiro 4 veces máis que o segundo. Bien. Por tanto, e o terceiro, primeiro, segundo, non sabemos canto é, é a nosa incógnita, e terceiro, o mesmo que os outros dous xuntos. O terceiro, o mesmo que a suma, vale, do primeiro e do segundo, o mesmo que o primeiro más o segundo. ¿Canto será eso? Bueno, pues vamos a ver. Dinos, por tanto, que aquí o primeiro ten que gañar 4 veces máis que o segundo. Bien, pois se o segundo chamamos y x, ¿de acuerdo? A esto chamamos y x. Por tanto, o primeiro 4 veces máis que o segundo, 4x. Bien, e o terceiro, o terceiro nos din o mesmo que o que gaña o primeiro máis o do segundo. E iso canto será? Pois moi fácil. Iso será 4x
más x, es decir, 5x. Bueno, pues ahora operamos. Dinos que tenemos 100 euros para gastar. Aquí está. 100 euros. Entonces, 100 euros tienen que ser a... O que vai recibir o primeiro, que é x, perdón, o primeiro é 4x, vale? 4x, máis o que recibe o segundo, que é x, máis o que recibirá o terceiro, que son 5x. Se sumamos, isto danos un valor de 100 igual a 10x. Por tanto, x canto é? 100 entre 10 igual a 10. Bueno, pues ya sé yo caleo valor de x. Mirate por dónde. X va a equivaler a 10. Por tanto, o segundo gana 10 euros. O primero, que era 4 veces el primero. 4 por 10 igual a 40 euros. Vale, y o tercero, 5x. Pues nada, hacémoslo nuevamente. 5 por 10 igual a 50 euros. A ver, es cierto que se cumple lo que nos decían. Vamos a comprobarlo. Di aquí. O primero le corresponden 4 veces más que o segundo. A ver, 40 euros o primero y o segundo 10. Por tanto, esto es 4 veces. Sí, efectivamente. 40 y 10. Y o tercero, lo mismo que los otros dos juntos. 50 euros é o mesmo que 40 máis 10, porque ten que ser o mesmo que o primeiro e o segundo fillo. Pois sí, por tanto, dimos xa coa solución ao problema. Mirade que doado, agora facede vos. Bueno, agora que é o que me piden? Pois atopar dous números naturais consecutivos que sumados entre sí nos den un número que sexa o triple do primeiro deles. Bueno, vamos a ver. Vamos a escribir aquí unos cantos números consecutivos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y así. Vamos a ver qué característica tiene un número consecutivo. Pues observando, vale, o 2 como obteño? Pois sumándolle 1 ao anterior, é dicir, 1 máis 1, 2. Vamos a probar co 3. 2 o anterior, que é 2, máis 1, 3. 4 o anterior, que é 3. 3 máis 1 igual a 4. Bueno, entón podo dicir que x, o número que sexa, máis x máis 1, de acordo? Isto é a suma de nos dous números consecutivos. Porque, vamos a ver, imaginade que é 2 e 3. 2 e 3. 2x, 2 máis 1, 3, verdade? 3, 3, 3 máis 1, 4. Vale, isto vale para todos os números consecutivos? Sí. 8, vamos a probar con 8, se queredes. 8, 8. 8 máis 1, 9. Por tanto, desta maneira... ¿Estou considerando todos os números consecutivos? Sí, efectivamente. O que pasa é que agora nos din que nos ten que dar a suma un número que sexa o triple do primeiro deles, é dicir, o triple de x. Por tanto, como digo isto, x máis 1, que é a suma de dous números consecutivos, que teña que ser o triple do primeiro deles, é dicir, o triple de x, 3x. Xa está. Vamos a operar. Esto me da que x máis 1 igual a 3x. Por tanto, 2x máis 1 menos 3x igual a 0. Esto dime que menos x igual a menos 1, o que o mesmo que x igual a, epa, 1 igual a 1. Comprobámoslo. Veña. Entón, dous números consecutivos naturales. Entón, eu fixen esta formuleña aquí, verdade?
Entón, se eu agora sustitúo o x polo 1, daríame 1 máis 1 máis 1, que sería consecutivo, igual a 3 veces o primeiro, o sea, 3 por 1. Vamos a ser certo. 1 máis 1 máis 1, 3. E 3 por 1, 3. Efectivamente, dous números consecutivos sumados entre sí van me dar a 3, que o resultado é 3 veces o primeiro, 3 veces 1. Efectivamente, dimos con él. Agora, tocamos a vos. Bueno, pois vamos agora con este outro exercicio, que nos falan de un tal Ángel, que nin idea. Pero que sí que nos importa é que a nota media de Ángel na avaliación é 6,5. Bueno, pois sabemos que a nota media da avaliación media faise así, unha x cun pau en riba, cunha barriña, é un 6,5. É a media de varios exames. En concreto de cantos? Pois de dous, que non lo digo aquí. Sabendo que no segundo examen obtivo 2,5 puntos máis que no primeiro, cando sacou no primeiro? Nin idea. Por tanto, se non sabemos, eso significa que ya vamos a chamar X. Aquí está. X. E iso para o primeiro. E para o segundo, 2,5 puntos máis que no primeiro. Por tanto, eso é máis X máis 2,5, e isto dividímolo entre 2. Por que? Porque a nota media destes dous exames, do primeiro máis o segundo, estamos dicindo que é igual a 6,5. Pois vamos a lo. Igual a 6,5. Bien. Pois xa temos feita a nosa ecuación. Vamos a desenvolvela, como sempre. E para iso, o que está dividindo pasa para outro lado multiplicando, vale? Entón fago x máis 2,5 igual a 6,5 por 2. Por que por 2? Porque pasa para outro lado da ecuación, como dicíamos, o 2 pasoume multiplicando. Aquí está este 2. Bien, seguimos. 2x, porque x máis x, 2x. Non é complicado, que non? Máis 2,5 igual a 6,5 por 2. Veña, un pouquiño de axilidade mental. 6,5 por 2 igual a 13. Que si, eu que xa o sabíades, que sí. Vamos, seguimos. 2x igual a 13 menos 2,5. Por tanto, 2x igual a 13 menos 2,5. Iso dame un resultado de 10,5. Bien, despexando x igual a 10,5 entre 2, o que me dá un resultado de 5,25, vale? 5,25 é o que sacou no primeiro examen. E 5,25 máis 2,5 é o que sacou no segundo. Por tanto, primeiro examen, 5,25. No segundo examen sacou un 5,25 máis 2,5. Epa, 2,5, que chapuzada, perdoade, aí se ve. Eso dá un resultado de 7,75. De acordo? Bueno, pois xa está resolto. Se sumamos estes dous valores, dame unha media de 6,5. Agora, a quen lle toca facelo? A vos. Agora sí que acertaxedes ben. Veña.